Entón, cando eu non sei algo, ou cando teño dúdas, falo cos expertos de cada unha das cousas. Entón, escribínle a Carlos e dixen: Carlos, mira, estou facendo isto, unha reconstrucción da Pobra, e me aparece este nome vinculado á destrucción do castelo. E non fixo falta que dixen nada máis. Carlos inmediato me dixo: sí, é. É. Dice: pero seguro que é. Seguísimo. Entón, inmediatamente, xa nos dimos conta que tiña que vir contar o que xa vai contar hoxe aquí na Pobra Obra Mirá. Así que, Carlos, moitísimas gracias por estar aquí. Bueno, boas tardes. Como vedes, non hai nada mellor que o presente a un amigo, non? Moito máis cando ven de darnos unha conferencia e o que estamos encantados somos todos. Ainda estamos, en fin, pendientes de todo o que Manolo Gago nos ven de decir de todos esos miles anos para atrás, non? Bueno, primeiro agradecer ao Concello en nome do alcalde José Luis Piñeiro e da concelleira Genoveva Hermo, non? A invitación, sobre todo a Manolo Gago, sabiches, é o motor desta jornada e con ese humor, con esa alegría sempre. Por lo tanto, eu creo que non hai na USC no ámbito dos investigadores de Historia de Galicia ninguén onde que estea tan alegre sempre, é tan voluntarioso, é tan dinámico. Obviamente é o motor desta jornada. A miña conferencia vai ter dúas partes, unha sobre a revolta irmandiña na Pobra do Caramiñal e a segunda parte sobre Misteriosa, por culpa de Manolo, que procura que seña un misterio a orixen histórica da procesión das mortallas. Primeiro, el mo pediu, e eu vou facer unhas verbas rápidas sobre o que foron os irmandiños en Galicia. Probablemente o feito histórico, unha vez se fixe unha enquisa a un medio de comunicación e daba aos irmandiños como feito histórico máis conocido por todo o mundo, non? Me refiro á historia que non é reciente, naturalmente. Entón, é un nome que se crea a principio do século XVI, perdón, do século XX, por la historiografía galeguista, unha especie de diminutivo afectivo que ven da palabra en castelán hermandino, etc. Pero realmente eles se consideraban a Santa Irmandade do Reino de Galicia. Fixeron un levantamento exitoso no ano 1467 que protagonizou a xente común dineles do Reino de Galicia contra, palabras deles, os señores caballeros e prelados do Reino de Galicia, aos que acusaban de a facerles ao resto da poboación unha enorme cantidad de agravios e tamén protestaban polas rentas feudais abusivas. Derrocaron prácticamente todas as fortalezas, torres e castelos do Reino de Galicia, sustituíron as jurisdicións señoriais por la estructura administrativa creada por la propia Irmandade y obviamente luego de la derrota militar de los ejércitos, los cabaleiros, pues dejaron de pagar las rentas feudales y de prestar los servicios a sus señores prácticamente en esos dos años viven sin señor, dejando pues de ser temporalmente vasalos de os señores da cada quen da súa jurisdicción. Un clérigo irmandiño, Rui Vázquez, na crónica de Santa María de Iria, decía que quedaron, por mor da obra da Santa Irmandade, os cabaleiros do reino sen terras, sen vasalos. Constituen un poder único que surdido democráticamente, porque elexíamos alcaldes, diputados e capitáns e demais cargos da Irmandade en asambleas, simplemente, un poder único durante dous anos
entre 1467 y 1469 residuos se xuntaban de secto asambleario na xunta que chamaban Xeral da Santa Irmandade do Reino de Galicia, que é o orixin histórico da nosa institución autonómica, que logo tuvo unha continuidade na época moderna, pero non logrei ata agora que ningún presidente democráticamente elegido de la Xunta de Galicia, ni siquiera mi amigo Emilio Pérez Touriño, reconociera que las orixes del uso poder autonómico, pues hay que situarlas 500 años atrás na Xunta da Santa Irmandade do Reino de Galicia. Fue una revolta xeral, prácticamente toda Galicia contra a oligarquía feudal, os que chamaban as casas señoriais máis importantes, os que chamaban tamén os señores das fortalezas, uniuse campo e cidade en esa revolta. A maioría dos participantes e dos seus cargos electos eran populares, é dicir, artesáns, mariñeiros, campesiños, sobre todo participa activamente unha gran parte da baixa da media nobreza. A Igrexa, dunha maneira bastante decidida, sobre todo baixo clero e os cabidos catedralicios, recordar que a Igrexa foi a primeira víctima da rapacidade da nobreza laica a partir do fin da Guerra Trastámara e do cambio de nobreza que tivo lugar a partir do ano 1369, polo tanto, tiñan moitos motivos os eclesiásticos de estamento baixo e medio, principalmente, para participar nesa revolta que eles mismos declararon santa. Houve certo apoio do rei Enrique IV por interés político e pola época na que estábamos a vivir, e que nas vísperas da transición a modernidade, e Enrique IV saberedes que apoyou, tanto hai tradición oral como tradición escrita nese sentido, a revolta dos Ormandiños, a súa obra, non sin pensalo dúas veces, con algunha marcha atrás e outra marcha adiante, pero apoyou porque estaba en plena guerra civil pola coroa de Castela, coa nobreza de Castela, que levantara por rei a un adolescente o seu irmán, o príncipe Alfonso. Por tanto, lle interesou, e ata que morreu en 1474 apoyou a revolta dos Irmandiños sempre, sin incluso contagiando dese apoio a Isabela Católica, polo menos nos primeiros anos do reinado dos reis católicos. Como foi? Entramos na parte que vos vai interesar máis. No ámbito actual da Pobra do Caramiñal, sabedes, que ten dúas partes históricamente, a Pobra do Deán e o Caramiñal, que se xuntan cara a 1822 para constituir o concello actual da Pobra do Caramiñal. Ben, hai unha enorme fortuna porque temos o testimonio de un veciño voso de hai 500 anos, que se di pronto, sobre como foi a revolta dos Irmandiños na vosa vila. Fala máis da Pobra do Deán que da Pobra que do Caramiñal, que da vila do Caramiñal, pero vale igual. Chamábase Xoán Fariñeiro, participou con 20 anos na revolta aquí na Pobra dos Irmandiños. Fala de ese evento histórico tan importante para a súa xeración 60 anos despois no preto Tavera Fonseca. E que dicirvos, mellor darlle a voz a Xoán Fariñeiro, porque vou explicar mellor camiño, con decir que falaba obviamente en galego, pero no preito entre o arcebispo Fonseca saínte e o arcebispo Tavera entrante polo estado das fortalezas na terra de Santiago, pois eran un preto entre dous arcebispos de orixe castelán, non? E con
en fin, que a altura desse, do século XV, no, perdón, do século XVI, de, o preto toman as declaracións para o preto Tavera Fonseca entre os anos 1526 e 1527. Entón o fan en castelán. E os escribáns fan traducción simultánea e toman nota completa, é dicir, non fan resumen. Palabra a palabra toman nota do que din as dúas 204 testemunhas do preto Tavera Fonseca do que din sobre a situación da fortaleza, porque se derrocaran e porque non se reedificaran na terra de Santiago, que naquel momento era o maior señorío feudal de Galicia. Pronto aparecen palabras en galego, pero entender que eu prefiro, por rigor, lérvolo en castelán, que é como está no, nas probanzas do preito Tavera Fonseca. Ben, di Fariñeiro: vio levantada la gente de la ría de Arosa en hermandad, que tenían alcaldes y cuadrilleros e diputados que mandaban la gente, e en cada pueblo había su alcalde. E entonces oyó este testigo que por todo este dicho reino de Galicia se levantara la dicha hermandad. O motivo de esa rebelión masiva contra os señores feudais en Galicia, según Fariñeiro, era, e volvo a abrir comillas, por causa e razón de que antes había muchos malfechores y se hacían muchos males y robos y que se acogían a las fortalezas. Correu a voz naquel momento, dende antes da revolta hasta principios do século XVI, de que as fortalezas eran niños de malfeitores. Eu estudiei isto nun libro saideano, Mentalidade Xusticeira dos Irmandiños. Hasta aí fala Fariñeiro do levantamento xeral. Non di nada distinto do que se a maior parte das testemunhas din cando falan desde outros concellos ou provincias de Galicia. Logo concreta de como fixeron a revolta na Pouporra do Deán. E, bueno, aí xa, claro, máis interesante, ¿no? Vio que un Juan Domínguez de Liñares, vecino de la ciudad de Santiago, bueno, este como a min, que non son de aquí, e veño como señor Liñares, aquí. Claro, eu vou explicarvos o que fixo o señor Liñares. Por lo tanto, a historia, 5 séculos despois, volve sobre o mesmo punto. Vio que un Juan Domínguez de Liñares, vecino de la ciudad de Santiago, que trusera mucha gente y viniera con ella como alcalde de la dicha hermandad, y fuera sobre Junqueras, que era una torre que fue de Esteban de Junqueras, y la vio derrocada, y vio que la derrocara, y que dicho Juan Domínguez llamara a la gente de la Puebla y ellos fueran con él a dicho derrocamiento. Bueno, a Torre de Xunqueiras non era como hoxe, un pazo onde se fan bodas e cousas destas, era o poder feudal da zona. De feito, a Pobra do Deán era unha illa urbana rodeada de vasalos feudais que dependían ben de Xunqueiras, ben do seu sogro Sueiro Gómez de Souto Mayor. No século XII, moi tempranamente, o arcebispo de Santiago lle dona a Pobra do Deán, Santiago do Deán se chamara ao cabido da catedral, non? Concretamente exercía ese poder señorial no marco da Igrexa de Santiago o propio Deán. Por lo tanto, durante todos estos séculos 13, 14, 15 será a Pobra
do deán. Bueno, o señorío do cabido era máis frouso, menos máis soportable que o señorío dos señores laicos que dominaban pois a través das fortalezas a vida e ás veces a miseria dos seus vasalos, non? E logo San Domingo de Linares é o dirixente máximo do que eu chamo o exército central da Santa Irmandade, que dende Santiago de Compostela axudaba as irmandades locais cando se trataba de derrubar fortalezas que se resistían, que creo que debía ser o caso da Torre de Xunqueiras, ou que simplemente, polo seu tamaño, eran difíciles de botar abaixo, non? Necesitábase moita xente. Aparece claramente a pobra do deán no itinerario do exército central que xeraba ao redor de Santiago e que Xoán Domínguez de Liñares dirixía como alcalde, veremos logo, como alcalde máis importante da Irmandade de Compostela, que ademais facía de capitán e de diputado nas xuntas da Irmandade no conxunto de Galicia. Si segue Fariñeiro. E non sabe si los vasallos del dicho Esteban de Junquera se hallaron en ello ou non. O sea, non ten claro si no derrocamento da Torre de Xunqueira participaron os seus vasalos rurais, enténdese. Bueno, eu creo que aí hai certa retranca, supoño que sí participarían, pero aí ven o orixen da retranca, ven, esa retranca ten que ver coa orixen da rivalidade entre o deán e o caramiñao, que respondeu durante séculos a poderes moi diferentes. O cabido da catedral, no caso da pobra, e no caso do caramiñal, pois o señorío laico será Estevo de Xunqueira, será o seu señor. Bueno, é que sabedes, por ao longo dos siglos esa rivalidade continuou hasta a unificación no século XIX, incluso, non sei se hasta hoxe en día. Bueno, máis adiante di Fariñeiro, asimismo los de la dicha hermandad derrocaron otra fortaleza que había en la dicha villa de la Puebla, que era fortaleza antigua y era del deán de Santiago y que no tenía sino una vara de casa sin otra cerca ni aposento. Bueno, se está refiriendo al castelo. Do castelo estaba pegado a igrexa de Santiago do deán. Ven a decir que era una simple torre. Non máis que eso. Noutro documento que utilizamos a unha sentencia judicial do ano 1496 se fala que o castelo voso era torre e casa, sí. O sea que pode que non seña, como decía Fariñeiro, un aposento, un castelo importante, ¿no? Pero de todas maneiras as torres tamén se habitaban por parte do vicario, en este caso do deán, a súa familia e algunha guarnición que con toda militar tiña, ¿verdad? Tamén fala de que tiña casas anexas, é dicir, que xa naquel momento onde estaba a igrexa de Santiago do Deán e onde estaba o castelo, pois era, pois é, un núcleo urbano, etc. Os restos, en fin, están desaparecidos, non digo que baixo as losetas actuales pois pode haber os cementos, porque do resto non quedou nada. Contase nese documento de 1496 que os vecinos levaron a pedra, a madeira e o clavazón, é dicir, os clavos, non deixaron nada absolutamente ali no castelo do deán. Nese documento de 1496 queda claro que quen derriba a Torre do Deán son os propios irmandiños da Pobra, é dicir, e aí se fala que o Concello actuou por súa propia autoridade, e o que máis nos interesa é que non precisou a axuda da Irmandade de Santiago. Eu creo que simplemente porque a torre non ofreceu resistencia, ou seguramente as dúas cousas, simplemente porque o cabido de Santiago era parte moi importante da Irmandade, igual aos das outras catedrais.
Por lo tanto, aceptaban, tiñanos unido, digamos que era una revolta susta, y aquí se vuelve a repetir otra vez, que los vecinos de la Pobra, según en este caso la sentencia judicial de 1496, dicen que o castelo Boso estuvo siempre en poder de ladrones y robadores. Yo creo que simplemente é o que se repite por toda Galicia, de que as guarnicións das torres e dos castelos, das fortalezas, se dedicaban a sacar o seu sustento, é dicir, roubar vacas para alimentarse, secuestrar xente, etc., nese período final de crise do feudalismo. Outra testemunha da Pobra, menos interesante, pero que do preto da Vera Fonseca, pero tamén en Gade Dato Novo, se chamaba Pedro do Barreiro. Por exemplo, dá o nome do alcalde local dos Irmandiños, da Santa Irmandade, que se chamaba Fernán Tarela, Costamí, que é un apelido que por a zona existía, e ao mellor o atopou na súa investigación a miña compañeira Ana Bullón, que vai falar dos nomes e dos lugares da Pobra na época medieval. É curioso porque Pedro do Barreiro estivo con unha irmandade anterior que funcionou en Santiago e nos seus arredores entre 1458 e 1466, foi a Sevilla, e que ali vira como a irmandade de Sevilla asalteaba ocultos salteadores. A maneira de aplicar a pena de morte das irmandades en toda a coroa de Castela era con frechas de ballesta, de besta, como martirio de San Sebastián. Tamén se facía aquí, logo comentaremos. Bueno, esta é unha sentencia judicial do 12 de outubro de 1496, donde favorable ao Concello, que facilita que os reis católicos lle envíen unha carta que non se conservou ao Concello, donde se absolve aos veciños e ao Concello da Pobra do Deán, se absolve das acusacións de un Deán de finais do século XV, Diego de Muros, que logo sería bispo, non de Santiago, que actuaba un pouco por libre, a amarse de toda a tradición que durou séculos de apoios irmandiños que tiña o cabido de Compostela. Entón, él pretendía que os veciños, unha de dúas, ou reedificaban o castelo derrubado en 1467, ou tiñan que indemnizarlo a él con 1000 castellanos de ouro, que é moito, como viña, é moito dinheiro para eles. Bueno, intervino tamén os reis católicos, pero sobre todo que levou o preto foi a Audiencia de Galicia, donde deu por bo isto que decían as testemunhas, que os derrubamentos se fixeron por mandado del señor rei Don Enrique. Está confirmado por varios lados. E aí é onde outra vez aparece xogando un papel importante, non solamente para a Pobra, para toda Galicia, pero Xoán Domínguez de Liñares, que foi o liberador, o amigo e o protector da Pobra do Deán, pois a partir de entre a revolta irmandiña e a época dos reis católicos. Aí onde aparece no preto da Fonseca de que lles dera unha copia dunha carta de Enrique IV onde mandaba derrocar as fortalezas todas, que ya presentaron ao Deán, que non se enteraba, parece ser, ou facía que non se enteraba Diego de Muros, e que ademais seguramente ya pasaron tamén audiencia para que sentenciase en favor dos veciños. E eso pasa, o papel de Xoán Domínguez de Liñares tamén toca o tema de unhas cartas do rei Enrique que andaban circulando, se confirman outras testemunhas. Por exemplo, unha dice que Xoán Domínguez de Liñares e outros dirigentes irmandiños mostraran unha carta
que el rey Enrique les diera para derrocar las fortalezas. Es decir, que se atopó un archivo histórico nacional, una copia de esa carta, que por tanto verifica que es cierto. No es exactamente que dijera Enrique IV que se derrubaran todas, pero tal como decían, acabaronse derrubando todas, porque él decía que se votaran a más aquelas que acogían malfeitores. Y los irmandiños y a xente en Galicia de aquella época decía que en todas las torres, castelos y fortalezas se acogían malfeitores, y además decían, no respuesta a otra pregunta, que los cabaleiros eran los malfeitores del reino. Otra testimonia dijo, oyó decir a Juan Rodríguez de Liñares que no tuvieran temor de ello, es decir, que era, tenía un carácter protector Domínguez de Liñares, pero especialmente na cara a pobra do de Ámpero en general también. O sea, estivo hasta que morreu, o último dato que temos del é do ano 1501, dicindolle eso, non teñades, non tuvieran temor dello, é dicir, de que os señores pediran compensacións económicas polo daño producido no seu patrimonio pola Santa Irmandad do ano 1467. Bueno, os irmandiños da Pobra necesitaron o apoio da Irmandade de Santiago para derrubar a fortaleza de Xunqueira, pero tamén axudaron a outros, di Fariñeiro, que foron os da Pobra a derrocar Palmeira con la gente de la tierra. Foron ali a axudar aos vasalos campesinos de Palmeira e da xurisdición de Palmeira para botala abaixo. Era do sogro de Estevo de Xunqueira, Suero Gómez de Soutomaior, que era tamén un señor de Rianxo, en toda esta zona da Ría da Lousa, pois tiña moita forza, é dicir que Estevo de Xunqueira supo casar ben nese sentido. Non? Unha cosa que ten que ver coa segunda parte da conferencia. Fariñeiro, que é moi parlanchín, é dicir, fala do que lle preguntan e máis, entendo que era panadeiro, vamos, polo, obviamente, en fin, di que tamén veu derrubada a fortaleza da Lanzada, e que o veu con seus propios ollos porque iba de Romaría a Nuestra Señora Santa María da Area, o seña que a famosa Romaría da Lanzada ten mínimo 500 anos de historia, solo que ahora non se lle chama Nuestra Señora Santa María da Area, sino Nuestra Señora da Lanzada. Probablemente máis, porque a capela da Lanzada é do século XIII, o sea que sabedes que non sei si milenios, pero séculos, as tradicións orais e de práctica religiosa medievais pois duran moito. Bueno, para terminar, a revolta termina en 1469, na primavera, hai uns movimentos previos nos que en algún deles participa Estevo de Xunqueira, porque hai un conflicto entre él e o Concello da Pobra en Xaneiro de 1469, que parte dunha provocación de Xunqueira, porque queima as forcas que eran o símbolo do poder jurisdicional da vila do Deán. O Deán os comulga, porque fai moitas veces causa común cos veciños, contra, neste caso, Estevo de Xunqueira, e logo máis adiante, incluso contra o propio arcebispo de Santiago, que hasta mediados do século XVI pois ainda pretendía recuperar o señorío de arcebispal de o señorío da Pobra do Deán, porque era moi apetecible, e obviamente era moi apetecible porque era unha vila mariñeira importante para no tocante a pesca e o comerzo xa dende
o século XII, porque cando ya conceden ao cabido é porque non é unha parroquia rural máis, sino porque tiña naturalmente certa importancia económica. Bueno, queimou as forcas, puseron un pleito, e como o arcebispo Fonseca, estábamos aínda no período irmandiño, estaba fuxido en Salamanca, pois lle tocaba ao cabido da catedral decidir. Hoy non temos a sentencia, pero con toda seguridade foi favorable ao concello e prejudicial e contra as pretensións de Estevo de Xunqueiras, que unhos meses despois, con toda seguridade, participou na batalla del Malixe xunto con o seu protector, e ele era un cabaleiro moi importante do arcebispo Fonseca, que gañaron eles, por certo, pero o castelo non se volveu a reedificar. Bueno, e agora vamos a conectar isto coa procesión das mortallas, e diredes vos, bueno, e eso, pois eso son as cousas da historia, ¿no? que é moi complexa, e a xente que fai as revoltas sociais tamén é xente que vai de Romaría, como nos dixo Fariñeiro. Entón as cousas en determinadas circunstancias históricas pois se confunden. Eu fixen unha visita, a primeira visita aquí a Pobra do Caramiñal no ano 1986, era Semana Santa, era un 5 de abril, para consultar o arquivo parroquial. Estaba facendo a miña tese de doutoramento justamente sobre as tradicións orais xeneradas con a revolta irmandiña. E fun alertado por un libro de Juan José Cebrián que se chama Santuarios de Galicia, publicado en 1982. E aí Cebrián, unha persona importante no arcebispado, e ao mesmo tempo sociólogo, en fin, tiña responsabilidades en Cáritas, na JOC, na UAC, en fin, un home do seu tempo, non? Pois aí fala por primeira vez de que a procesión das mortallas podía ter relación con, e abro comillas, la revuelta que asolou a Galicia en el último tercio del siglo XV, conocida por la guerra irmandiña. Bueno, se ve que le era a López Ferreiro, y sobre todo a Couselo Bouzas, que no ano 1926 fixera un libriño sacando datos do preto de Tavera Fonseca sobre a revolta irmandiña. Ambos, López Ferreiro, Couselo Bouzas, pois estaban moi ligados ao cabido catedralicio. Bueno, e o propio Cebrián, que morreu no ano 2009, un mes antes o fixeron do cabido. En fin, pudieron recoñecendo os seus méritos. Nunca antes se dixera tal cousa. Claro, estábamos na transición. En 1976 tivo lugar o Concilio Pastoral de Galicia. Neste libro de Cebrián, que era responsable de estadística, non sei que máis, no arcebispado de Santiago, inténtase levar á práctica as conclusións do Concilio Pastoral de Galicia de 1976. E pon en práctica, negro sobre blanco, pois unha enquisa que fixera entre todos os arciprestes para pedirles información sobre as diferentes romarías populares que había en Galicia. Conseguiron un listado de 250 romarías populares. Bueno, no seu libro solamente analiza o 10%, 24, entre elas a procesión das mortallas da Pobra do Caramiñal, que además tiña, como el deixou claro, un interés histórico moi grande. Bueno, cando vin de visita aquí a vosa vila, hai 32 anos, cando era un rapaz, atendeu-me Nicolás Garrido, vamos, moi amorosamente, que estivo 50 anos de párroco aquí e foi un gran propagador da procesión das mortallas e do Nazareno. Eu collín copia manuscrita
do documento que él me deu sobre as orixes da procesión das mortallas e é o que utilicei para a conferencia. Quedei pois un pouco pois en dúbidas. E me convenceu completamente o estudio que estaba a facer do preto de Vera Fonseca, onde aparecía claramente a relación tan especial do máximo dirigente irmandiño de Santiago, Xoán Domínguez de Liñares, coa pobra do Deán. E iso foi o que explica que cando na primavera deste ano de 2018 Manuel Gago me pregunta, e digo, sí, claro que teñen relación, o que pasa que eu non tivera ocasión, porque un se mete en tantos fregados ao mesmo tempo, de volver sobre o tema, pero o interés de Gago veo que me levou a isto, non? A conferencia miña estaba pensada para explicar sobre todo as orixes irmandiñas da procesión das mortallas. Un análisis rápido do texto parroquial. O título é Libro de hermanos cofrades de la hermandad de nuestro padre Jesús Nazareno, erigida en la parroquia de la Puebla del Deán en el año 1941. Si hay aquí algún cofrade, bueno, sabe un mellor camín de memoria, porque o libro non está na documentación que se envió ao arquivo diocesano, e entón pues, probablemente o teñan eles, e con razón, porque ademais é unha irmandade, unha cofradía que está activa, ¿no? Si, nas festas, por lo menos o ano pasado, pues, se dedicou un tempo das festas do Nazareno a ter un recordo dos cofrades que morreran nese ano. Estamos falando de algo que está vivo ainda. Entre os folios 5 e 6 ven este documento excepcional. Vou dar o principio e o final, porque, bueno, un pouco longo. En el siglo XV, siendo alcalde mayor y regedor de mayor justicia de la villa de la Puebla del Deán, don Juan de Liñares, don amigo, asolaba la región con sus crímenes y rapiñas una feroz banda de salteadores que tenía atemorizada a todos los vecinos de la dicha villa. Eso de la dicha villa é o estilo da declaración do preto Tavera Fonseca, esta cousa que teñen de decir constantemente la dicha, el dicho. Bueno, pues esto demostra pues a antigüedad da redacción, por lo menos de esa parte do documento parroquial. O final é o seguinte: este es el origen de los exvotos que de entonces acá y a través de los siglos se vienen haciendo al divino Nazareno en el gran día de su fiesta, llamada desde entonces procesión de las mortajas. Daquela era párroco de Santiago de Odeán, Serafín Rivera, que estivo 16 anos, Domingo Fontaldi, que o coñeceu, supoño, por lo que di, decía de él que tiña celo apostólico y noble inquietud creadora. Muy atrevido era Serafín Rivera, era muy atrevido para meter este tema no ano 1941, o tema da revolta social dos irmandiños, como a orixen histórica de unha procesión, como a procesión da mortaña, que, bueno, estábamos nunha época na da posguerra, no primeiro franquismo, donde se estaba dando un gran impulso, digamos, a religiosidade popular, con as autoridades franquistas ao frente. Aquí hasta viu Franco nos anos 50, e a cofradía de Nazareno lle deu unha medalla de honra. Entonces tivo un valor grande de recoñecer as orixes, digamos, revolucionarias da cofradía do Nazareno e da procesión das mortañas. Bueno, foi moi importante porque foi supuso un recoñecemento oficial de unha procesión popular como a procesión das mortañas. Claro, este texto
que comeza con las orixes medievales, la procesión de las mortañas, anterior a Serafín Rivera, eso seguro, porque él mismo buscó en Santiago si había más papeles sobre esto. Por lo tanto, es claro que él y a cofradía herda, digamos, algo que ya existía en el archivo parroquial o que le contaron, ¿no? Creo que de todo, porque ahí aparecen interpolados, sintetizados, probablemente varios documentos que no se conservaron y también junto con una tradición oral, ¿no? Se ve en ese documento que hay varias manos y que se invaden cosas en distintos momentos. Tengo una parte real y una parte imaginada, obviamente, pero la parte imaginada también es historia, hay que hacer historia también de las lendas, de las tradiciones orales y escritas de todo tipo, es una parte muy importante de historia también. Bueno, yo ahora, xa para ir, para entrar en la recta final de mi conferencia, voy a dar 7 razones por las que considero pertinente, plausible o más verosímil esto, a origen irmandiña de la procesión de las mortallas. Primero, rápidamente, empieza así en el siglo XV, que es muy claro en ese sentido, y no imagina por qué tenía que ser exactamente en ese século. Sabemos que podían tener pues, promotores, párrocos, cofrades, interés en insistir en la antigüedad de su cofradía, pero ¿por qué no século XV? Bueno, Emilio Álvarez, un sacerdote erigueso ilustre, que lo que volveré a hablar, en un pueblo gallego del 14 de setembro de 1968, especifica, antes de Cibriano, especifica que a origen de esa procesión es en tiempos anteriores al reinado de los reyes católicos, es decir, a época dos irmandiños, o sea que saber sabía. De luego fala de que Juan Liñares. Temos para nós que este Juan Liñares, sin dúbida, outros xa o pensaron antes, pero eu, digamos, quero insistir nesto, era Xoán Domínguez de Liñares, o que era o presidente principal da Santa Irmandade en Santiago e na súa zona de influencia. E o sabemos moi ben porque así durante o século XVI, así se decía, o decían os veciños vosos que testificaron no preto Tavera Fonseca, aparece como un perseguidor de malfeitores y ten unha especialísima relación coa pobra do Deán entre 1467 e 1496, da sentencia aquela da que falei. Aí está probado que tiña unha relación e non era de aquí, senón que era de fora, pero non tan de fora, era de Santiago. E a pobra do Deán pertenecía á Igreja de Santiago, concretamente ao Deán do Cabido. Bueno, pode extrañar que desaparecera o primeiro apelido Domínguez, en vez de Xoán Domínguez de Liñares, dice solamente Xoán de Liñares. Eu creo que un motivo pues, pode ser calquera cousa, porque ao longo do tempo calquer cambio pode sucederse, son moitas mansas que interven. Pero unha delas que se din Xoán Domínguez, pois hai moitos con ese nome e apellido. Concretamente, aquí na Pobra, está, que era de Caramiñá, todo hai que decir, pero bueno, logo vimos a vivir para Odeán, un Xoán Domínguez de Xianze, o Biance, que en 1572 fixo a capela de Alba na igrexa do castelo. Entón, se cadra mellor, non quería que houbera confusión entre o Xoán Domínguez que fixo a tan importante, a primeira grande capela da igrexa de Santiago de Odeán, con Xoán Domínguez do século XV. Bueno, están aí os datos. Logo, o tratamento, en fin, un pouco longo. Alcalde maior e regedor de maior justicia. Bueno, isto é aplicable a Xoán Domínguez de Liñares, seguro, porque era o primus inter pares entre os alcaldes de Santiago, que había varios.
y no se conservó ningún documento de la Hermandad de Santiago. Pero sin Ourense, por ejemplo, Nuno Dousende aparece como alcalde mayor de la Santa Hermandad de dita ciudad y provincia do Obispado de Ourense. Este é o título oficial que, por los datos que tenemos, aparece como primeiro deles dos alcaldes y con un protagonismo muy grande. Podía ser o título, o, digamos, o cargo exacto que ocupaba Xoán Domínguez de Liñares. Pero con todo, no quedamos contentos, porque o título responde a un tratamiento no solo longo, sino ampuloso, ¿no? Alcalde mayor, regidor, de mayor justicia, que demasiado, no sé por qué esto. Bueno, busqué una documentación, sobre todo demasiado para una vila pequeña, ¿no? Topé una documentación, referencias sobre la vila do Caramiñal entre el século XVI y principios del século XVIII, donde aparecen todos estos títulos así un poco exagerados. Claro que eran los que llegaban al alcalde, quien nomeaba al alcalde de la vila de Caramiñal durante el antiguo régimen, que eran los señores Xunqueiras, Outomaior, Mariñas. Empezaron con Xunqueiras y se fueron, enlazando con otras casas señoriales. Por lo tanto, una pista sobre el periodo, es decir, antiguo régimen, que se pudo redactar este título tan exagerado y tan florido. Y probablemente el autor, a lo mejor alguien de Caramiñal, porque desde luego, una polva, todo era imposible. Pertenecía a la Iglesia de Santiago, y tanto en Santiago como en las vilas de la Tierra de Santiago se elegían solamente alcaldes ordinarios. El único cargo que se llamaba alcalde mayor era el alcalde mayor nombrado por el propio arzobispo para toda la Tierra de Santiago. Por lo tanto, esto viene de Caramiñal y de la época del antiguo régimen. Por eso decía que hay varias mans y varios momentos en la redacción de ese documento del libro dos cofrades. También, después de 1480, los únicos alcaldes mayores que tienen realmente autoridad transmitida por la monarquía, eran los alcaldes mayores de la Audiencia de Galicia. Por lo tanto, poner que todos esos títulos a una vila pequeña, dentro de la Tierra de Santiago, no tiene mucho sentido, pero nos aporta o dato de cuando pudo terse redactado entre el século XVI y principios del século XIX esa parte del documento parroquial. Luego se fala de una feroz banda de salteadores que atemorizaba a vila de Dodeán. Bueno, esto reflita bien un ambiente pre-irmandiño. No sería doado para alguien en un periodo posterior, en un digamos más reciente, de entender ese clima de total alarma que provocó la revolta de los irmandiños, de total alarma por los malfeitores y por la inseguridad y por la violencia y por la anarquía existente, ¿no? Yo pienso que cuando se redactó ese documento, o por lo menos esa parte más histórica del documento, alguien disponía de una copia de esa carta de Enrique IV, algún documento de la Santa Hermandad de Santiago que luego se perdió. Lo que era seguro es que esos malfeitores que andaban por aquí, no século XV, por la pobra do Deán, saían de la Torre de Xunqueiras, porque ahí es donde se concita pues toda la ira contra las fortalezas en este punto, igual que en el resto de Galicia se llegó a decir que si eran despistados y que andaban robando a los peregrinos, pero por aquí no pasaba el camino de Santiago, sino que, como en el resto de Galicia, se trataba simplemente de gente de la guarnición de la Torre de Xunqueiras. En la Santa Hermandad, hay una devoción sentida e interesada en las testimonias del perito de Tavera Monseca. Por ejemplo, Oquedín, una sobre los derrocamientos, eran servicio de Dios y del Rey. Eso se repite mucho, mucho. Otra, le llamaban Santa Hermandad y que era venida del cielo. Sabemos que el nombre de Santa
traen mucha polémica posterior porque los contrarios decían que no era santa, sino un fusqueña, escura, tenebrosa, etc. Y luego también decían que iban, una testimonia que iban a derrocar como si fueran en romería, otra vez a revolta y a romería misturadas. Los dirigentes seguro que eran los primeros y los más interesados en hacer sentir, digamos, esa devoción y ese carácter, digamos, santo de su revolta, como di Ruy Vázquez, que la Santa Hermandad mandó una deus para castigar a los cabaleiros por los pecados, simplemente. Los dirigentes seguro que daban ejemplo. Pero me parece creíble que Juan Domínguez de Liñares participara en alguna procesión aquí, ¿no? Ven cuando hizo su visita para derrocar a Torres de Xunqueira en 1467 o después. Pero es muy curioso a su relación siempre con pobrenses que por lo menos está bien documentada durante los 30 años seguidos. Otro dato también significativo es que a finales del século XV y durante todo el século XVI hay un incremento muy fuerte de las procesiones y las cofradías de penitencia, eso estudió en Andalucía, y la contrarreforma y el Concilio de Trento ayudó en ese sentido, por lo tanto, fue también más factible la idea de que se creara, que da origen en el século XV, la procesión de las mortallas. Que este tema de las mortallas también está relacionado con la Santa Hermandad. Llevaban banderas blancas, el único dato que tenemos, los símbolos que utilizaban, en este caso los estandartes, ¿no? Pero decían los contrarios que llevaban sudarios como banderas. Claro, ellos, si llevaban banderas blancas y consideraban santa a su obra, pues era porque el color blanco pues simbolizaba a luz divina, pero también asaba, es decir, o lenzo que ponían a los difuntos para enterrarlos. Por lo tanto, hay también una relación. Después se usa color morado hasta el día de hoy por parte de los ofrecidos, como sabemos, eso viene de época barroca. Hoy en día, ainda en una zona de influencia de Galicia, como son algunos pueblos de Zamora y León, ainda hay procesiones donde se ponen mortallas blancas los vecinos. Se trata de pueblos pequeños. En fin, que aquí estamos ante una doble tradición, una consuetudinaria, popular, oral, que es lo que conocemos como procesión de mortallas, y otra oficial, letrada, escrita, que es, digamos, lo que conocemos como procesión do Nazareno, con carácter, digo, más oficial desde el punto de vista de la Iglesia. Interactúa, evoluciona un tiempo, por ejemplo, un documento parroquial. Hay dos cambios posteriores al século XV. Un, que Liñares, que sabemos fue el alcalde de la Santa Hermandad que vivo aquí, sino ahora aparece como alcalde del Concello de la Pobla, do Deán. Y la otra novedad es que a vinculación de la procesión de las mortallas con culto a Nazareno. Sobre el primero, yo creo que es incoherente, porque si no documento parroquial aparece Liñares castigando con pena de muerte a esos salteadores, luego os perdoa, pues eso no lo podía hacer un alcalde municipal, porque los alcaldes de los concellos no tenían esa posibilidad de condenar a muerte, ni los alcaldes de los indias tampoco, naturalmente. Y sin alcaldes y mandiños sí, se trataba de una institución, digamos, muy excepcional. Y la posibilidad que tenía monarquía de sentenciar a muerte la transmitía a las hermandades que se crearon en la Corona de Castela en el século XIII en situaciones de inestabilidad, en este caso de guerra civil. Y aquí hay un caso concreto, en Santiago, cogen a un malfeitor que robó una pescada en un mercado y o matan a manera de la hermandad con flechas. Y ahí estuvo, obviamente, Juan Domínguez de Liñares, porque era
digamos, o alcalde mayor da a Irmandad de Santiago e da Terra de Santiago, se facemos caso aos que foron redactando, incluindo datos históricos neste documento da vosa parroquial do Deán. Bueno, este cambio de alcalde a Santa Irmandad, alcalde do Concello por parte de Liñares, aquí non hai ningún xoán Liñares, no que eu busquei na documentación nin da zona vosa, pero é normal porque a partir do século XVII desaparece a memoria dos irmandiños. Eu a estudiei hasta a memoria oral. Eu estudiei na miña tesa hasta o ano 1674, pero a principios do século XVII, de 1600, xa se perdeu, polo menos do punto de vista popular, a memoria dos irmandiños. Entón é normal que se esquecera, cando eso se puso sobre o papel, se esquecera xa a Santa Irmandade de 1467, e houbera interés de que o Concello xogara un papel moi importante nunha tradición religiosa, no que hoxe, co tempo, acabou sendo a festa religiosa máis importante da proba do Deán. Tanto é un tanto que se apuntaron os concelleiros ou alcaldes daquel momento a aparecer así, neste caso nun documento religioso, como na orixen de unha romaría tan importante. Por tanto, este protagonismo do Concello supuso certa incomodidade, coido eu, polo que vou dicir, xa no século XX, porque é un protagonismo civil, laico, etc., e aparece unha versión 2, algo distinta da versión 1, que é o documento dos cofrades. Non? E aí xa non aparece ni o alcalde ni o Concello, o sea, quen perdoa aos malfeitores que estaban condenados a morte xa non é o alcalde, neste caso transformado nun alcalde do Concello, senón pois é a Igrexa. E ese cambio non tivo éxito, porque o que acabou, en fin, indo a misa, digamos, é o documento do que estamos a falar aquí, que se conservou tantos anos na Igrexa parroquial e que os están máis dos cofrades, parece ser. Quén fixo intentou este cambio? Bueno, un personaxe importante, xa non o nomeei, Emilio Álvarez. Emilio Álvarez foi capelán con Alfonso XIII, prelado doméstico do Papa Pío XII, sabía do que estaba a falar, foi o que dixo que a orixen era nos tempos anteriores ao Reis Católico, morreu en 1954. Pero bueno, non foi adiante, Concello e Igrexa van xuntos na procesión das mortallas, e iso non o cambia ninguén, claro, non creo que o alcalde de Oxe, José Luis Piñeiro, pois quixera sustituir a autoridade eclesiástica en eso de confesar e perdoar, pero de todas maneiras no século XV eso é posible, eso foi posible polo que estamos vendo, por unha razón moi sencilla, porque debía de haber certo culto cara hacia Xoán Domínguez de Liñares, certo culto, un amor moi forte por lo que supuso de liberación do poder feudal máis duro por parte dos veciños da Porra do Deán, e pola atención que lles prestou, non só a eles, pero concretamente a eles mentras viviu durante os anos que seguiron hasta o século XVI. Bueno, falei que tamén aparece na tradición da procesión da mortalla no momento dado culto a Nazareno. A procesión das mortallas acaba sendo, nun momento dado, a procesión do Nazareno. Se fundan as cousas. Eu busquei na prensa antiga e non atopei, e atopei como referencia máis antiga de que aparezca o Nazareno cando se fala da procesión das mortallas en 1919. Pero creo que realmente o culto nazareno nace cando o cardenal Patiño, en 1806, pois fai a capela do Nazareno e a imaxe do Nazareno. O
O sea, y que será, por lo tanto, no sé, por el XIX, cuando se va produciendo esa convergencia entre la procesión popular, las mortallas, y un curso y o culto a Nazareno, o sea, un nazareno, y o culto a Nazareno foi a maneira que tivo a Igrexa, digamos, de oficializar unha procesión popular que viña de moi antigo, que era a procesión de mortalla. Porque antes de 1806 non aparece nin cofería, nin capela, nin imaxe de Nazareno aquí na Igrexa de Santiago do Deán. Con todo, y remato esta vez de verdad, en 1941 se produce un gran salto para digamos, a proyección internacional de la pobra do Deán, con esa fusión de la tradición popular y la tradición eclesiástica alrededor de lo que xa en ese momento xa era a procesión das mortallas en devoción a Jesús Nazareno. Con todo, fixádevos ben, que o día, terceiro domingo de cada mes, para celebrar a festa do Nazareno, non é como no resto de España e do mundo o Viernes Santo, senón era o día en que, xa desde moi antigo, non sabemos de canto antigo, se celebraba a procesión das mortallas. Foi unha concesión que fixo, digamos, a Igrexa oficial, pero que trouxo tantos beneficios, finalmente, para os ofrecidos, para a Igrexa e para a pobra e para o concello de da pobra do Deán, perdón, da proba, da pobra do Caramiñal, do Caramiñal que tamén se beneficiou finalmente, xogou un papel en esta historia. Máis nada, viva o Nazareno e a procesión das mortallas, viva Xoán Domínguez de Liñares e a Santa Irmandade, viva a pobra do Caramiñal, unha vila con moitas historias.